Programa ofrecido por... Muchos vendedores hacen malabares con sus coches para sacar el mayor precio posible. Otros tratan de atar ventas con palabrería barata. En Talleres Marcos Landín no hay trucos ni juegos, tenemos coches. Como este Citroën C5 con volante multifunción y GPS integrado. Y lo mejor de todo, te lo financiamos. Si no tenemos el modelo que te gusta, te lo podemos conseguir. Moi boas, amigos festeiros, benvidos ao segundo ano que se celebra esta festa da Orella de Dorrón en Sanxenxo. Se vos gusta a orella, se vos gusta a festa, estades no sitio indicado. Colle de masento, poñedevos cómodos, porque comezamos. Boas, Elena, presidenta da Comisión de Festas de Dorrón. Bos días. A ver, como se está vivindo a festa? Pois moi ben por agora, o que se ve que vai haber moitísima xente, xa é moi cedo, xa hai moitísima xente, entonces este ano temos previsto doblar todo o que fixemos o ano pasado. Moi bo tempo e despois aparte o sitio chama moito máis que donde o fixemos o ano pasado. Unha festiña para todos os públicos, tanto comes un pouquiño de orella como hai hinchables, música galega, música tradicional, verdade? Unha festa como Dios manda. Si, no, pensamos un pouco en todos, xente maior, en nos nenos, sobre todo. Aquí hai bastante nenos, xa vedes que temos un grupo de pequerrechos aquí que bailan divinamente. A festa é un pouco pensando en todos eles. A ver, os cociñeiros, os protagonistas sodes vós, que sodes os que facedes a orella, non? Sí, iso é verdad. Como vai a cousa? Vamos tirando pouquinho a pouco. Traballando duro, polo que vexo. Desde as 8 da mañá. Mi madriña do Carmen. Ata que hora máis ou menos estaredes? A noite. Hasta que se termine. Ata que acabe a orella. Non sendo que non veña tráfico outra vez a joderme, como hai un pouco, cando cheguen ás 8 da mañá. En total, dixestesme antes que sobre 600 orellas, non? Que se compraron. 600 que compraron e vamos a deixar a maior 50 ou 60 sin cortar. Non sei eu se quedará ningún, Pola xente que está vendo me parece a min. Ojalá, entonces é que triunfa. E cal é o secreto de facer aí unha boa orella cocida? Secreto non hai ningún. Secreto que non hai ningún. Deixase ferver agua, ou botas a orella, un pouquiño de sal, un trozo de unto, e vaise pinchando hasta que vexas que está cocida, quítase, cortas e listo. E a ración ven con unhas pouquiñas pataquiñas, Patatas, pimentón picante, aceite, e non hai un poquinho de sal, se lle quero. e o buche. E o buche. E despois hai empanada tamén, hai pulpo, hai churrasco. Vamos, que se non che gusta a orella hai outras opcións. Menudo xénero tes, Sí, a verdad que sí, é moi bo. E de rico estará tan bo tamén. Sí. Aquí hoxe na festa da Orella de Dorrón, aos que non lle guste a orella, pulpo tamén. Poden comer pulpo, por supuesto, ademais o pulpo a galega. Vamos a aproveitar que temos moito turismo. Que sería unha festa sen pulpo? Verdad, unha festa en Galicia sen pulpo non é festa. Pois nada, unha de pulpiño por aquí, moi boas. Moi buena. Vexo que non só veñen a comer a orella. Non, vimos as dúas cousas. Hai que probar un pouco de todo. Hombre, hai que aproveitar. De onde son vostedes? Nós de Pontevedra, de Xeve. E dixestes vos, festa da orella, ala nos vamos nós. Claro. Co bo día que fai hoxe. Home,
Pois aí, a ver, proben para decirme que tal está a orella. Está moi buena, moi buena. Sí. Moi rica. Bueno, pois nada, que aproveite. Si pues apetece picar algo, Primeiro hai que ganar o xornal e despois xa viremos a comer. O grupo de gaitas Bretema é o que está poñendo hoxe aquí o toque musical na festa de Dorrón. Si, os pequenos son de Soalleira daqui de Dorrón. Ides de tocar agora unha pieza para que comecen a bailar. Si. Pero contame, que tal estades a vivir aquí a festa? Moi ben, e ademais o día é estupendo. Xa se ve que a xente está respondendo. Eu xa probei a orella, está moi rica, que lle convido a todo o mundo que veña aquí a probala, porque vale a pena. Xa saben. Oye, pero entocadesnos entón unha peciña? Si, vamos tocar pa vos, por rapaces e pa todos os que queiran escoitar. E a xente que o pase moi ben, que é o importante. A por el. Vamos alá. Estou con Mari agora, porque Mari é a mestra destes pequeniños que bailan tan ben. Como se chama a vosa asociación? A nosa asociación chamase Asociación Cultural Soalleira. Eres a presidenta tamén. Sí, sí. E como é, pois, ensinarlle aos máis pequenos a nosa cultura? Pois é super entretido e é gratificante porque ves como avanzan e como aprenden. Tan pequeniños, ves a evolución, entran desde os 3 anos e ao mellor con 5 xa teñen un nivel que dis ti, mira, avanzaron un montón e é super gratificante. A verdade é que dá gusto mirar para eles, dá gusto velos bailar. Oye, probaches a orella xa que estamos hoxe aquí na festa de Dorrón? Vou probala. E os máis pequeniños tamén, non? Tamén. Primeiro bailan, fan sitio para despois comer. Sí, quedaremos despois. A ver, como está a orella? Buenísimo, mejor el pulpo, ¿eh? Sí? Bueno, a festa da orella era unha excusa logo, non? Bueno, o excusa, a ver, la oreja no está mal, ¿eh? Pero... Era excusa tamén para xuntarse todos os amigos, non? Era excusa. Os domingos hai que xuntarse dunha festa en outra, tocou esta, para a próxima... A por aquí que din, a ver, ti que prefieres máis, o pulpo ou a orella? El pulpo tamén. Tamén? Sí. Por aquí? O pulpo igual. Tamén. Bueno, eu vexo que aquí pediste desde todo, pulpo, orella e empanada tamén. Como está a empanada? hai que comer de todo nesta vida. Home, claro. Está todo moi bo. Empanada de carne, de buriña e de atún, todo perfecto. Están en plena faena. Eu non quero molestar, pero eu quería saber que como vai a venta. Moi ben, ideal. Que é o que máis está vendendo? A orella e o viño tinto, polo que vexo. Pois sí. É o que está triunfando. Pois sí, viño, orella, pulpo, churrascos. A canto é a ración de orella? A 6 euros. Bueno, pero a ración ben completa, Sí, e con cazuela e con patatas. E a cazuela tamén se leva para casa? Sí. Ahora, isto sei que é unha maravilla vir aquí á festa. A
A ver, xa falei cos cociñeiros, quero saber que lle botades aquí de especial á orella. Pon un pouquiño de pataquiña e que máis? Pues nada, patata, orella, pimentón picante e aceite de oliva, nada máis. As racións son completas, Moi buenas, sí. Moi boas. Vamos, que con fame para a casa non marcha. Eu penso que non creo. Cantas racións máis Que ou... repitan. Cantas racións máis ou menos levades vendidas? Un lote delas, non? Pois levamos 100 racións tranquilamente, xa E está. acaba de comezar a festa. Acaba de empezar. Nada, xa lle levo eu, que son moi guiadiña. Moi boas, que tal? Unha de orella? Unha de orella e unha de pulpo voulle mandar ahora tamén. Tamén. É o que hai. Home, hai que ir servidos para a casa, non? O pallero sin pallo non se fai. De onde sois? De Torlavega, Cantabria. De vacaciones de Semana Santa. Sí, aprovechando unos días. ¿Dónde estáis de vacaciones? Pues nos vamos con una autocaravana por ahí y nada, donde nos pilla mejor. Ayer hemos visto en la televisión de la autocaravana en un informe vuestro y entonces nos hemos quedado por aquí cerquita para disfrutar el día de hoy. ¿Y qué tal? ¿Qué tal la experiencia de comer pulpo, de comer oreja? ¿Es la primera vez que probáis la oreja? No, hago yo en casita, oreja también me gusta, pero bueno. queríamos probarlo de aquí y bueno, me queda un poco por llegar a lo bueno que está esto. A ver, por aquí, ¿qué tal está? Muy bien. Riquísimo, por lo que veo, no paras de comer. No. ¿Y qué tal las vacaciones? Perfectas. Sí, estamos reventados, pero esto está boísimo. A ver, ¿de dónde vives? Vimos de aquí, de cerca, de Sanxenxo. Pero... Fomos hasta o monte, hasta o Castrove, fixemos 40 kilómetros, tuvemos averías e pasámoslo moi ben. Se agastaste la orella e podedes comer todo o día. Exactamente, disfrutando. A ver, cóntame, como está logo? Está moi boa, sí. E máis recomendan os endocrinos para adelgazar e para todo. É rica en proteína. É moi boa, moi boa. Esto estou no inventando eu, pero bueno. Que non a lavaron ben e así sabe mellor. Ibache decir, Ten esa sustancia... Nenes, porque si non... é que ese é o truco da orella. Claro. Aquí a cola esperando. Home, non nos queda outra. Hai tanto ambiente. Bueno, vides con fame, mentras esperades a cola, ides facendo máis sitio. Sí, tamén. A ver, esta muller tan guapa que ven hoxe aquí á festa de Dorrón. E son de Dorrón, claro. Claro, entón non podía faltar hoxe. Hombre, si faltamos nós, faltamos os mellores da festa. Falta a alegría. Armonía e alegría. Faltamos nós da ragaporta. Xa non hai nadie, si faltamos nós non hai nadie. Mira, que van a pedir logo? Solo orella? De todo, un poquinho. Un poquinho? Un poquinho todo, empanada, churrasco, orella. viño. E viño que non falte. Porque despois teñen que coller forzas agora porque despois tamén hai baile. Amiga, logo ese é o máis importante. Que tal está a orella? Eu penso que está moi boa. Eu comín só 2 chismes, tal, e de momento vai Ben, non? E aquí o máis pequeniño tamén, a máis pequeniña. Ah, sí. Está poñéndose as botas ca orella. Que tal? Pois moi ben. Tomamos unha empanada de zamburiñas, co meu gusto boa. Ahora estamos probando isto, o sea que empezando, que estamos esperando polo grupo, creo que se lle pode dar un 10. Van vir máis amigos logo? Sí, vamos a ser 12, 14 ou 15 ou algo así. Estoy haciendo encaje de bolillos. Esta es para una diadema y bueno, pues... Preciosa, Oye, que aquí de paso de que ves a festa e comes un pouco de orella, pues tamén podes levar agasallos para a casa, non? Pues sí. Yo sobre todo lo que hago, pues... joyas con encaje de bolillos.
Vemos que por aí hai pendentes, bonecas, colares, bueno, e tamén hai libros. Sí, estamos aquí vendiendo un poco de todo, libros, artesanía, bisutería. Ya es la segunda vez que estamos aquí. Encantados, non? Sí, sí. Oye, pero probaches a orella tamén. Sí, sí, hombre. Non ibas a estar aquí ao ladiño sin probar a orella. ¿Cómo marchas sin probar la orella? Dios mío, que susto lle acabo de meter aquí á señora. Está aquí entretenida comendo churrasco, pero non se me esconda ahora. Que tal? A ver, acabe de comer, sale guapa, non se preocupe. É que eu xa nacín guapa. Tamén é verdad, Conte-me. Ala, vai, non pasa nada. Menos mal que non tiña viño. Filla, moi ben. Ben. Moi ben, bárbaro. Estao pasando en grande. Bueno, é a segunda vez que veño, pero bárbaro. Eso quere decir que para o ano esta señora non vai faltar. Hombre! Mire, xa vexo que a orella triunfou, o pulpo triunfou, o churrasco que tal? O pulpo xa é o segundo, o churrasco está un poquinho seco, pero está buenísimo. Bueno, mételle viño. Eu con tal de non facer eu de comer, xa estou. Perfecto. María la portuguesa. Oye, o día acompaña, hai música. Guapo eres, meu fillo. Ai, agora xa quere ligar co cámara. 18 anos. Mire, eu veño a preguntarlle aquí que tal está o churrasco e a señora a ligar co cámara. Pero, preguntadelle a este que é de Redondela. A ver, os de Redondela. Descubras, non me descubras. A ver, que tal está a comida? Natural, para unha comida campera como esta, vexo ben. Perfecto. Mira, teñen que salir a botarlle uns vai. A seu tempo, a seu tempo. Tinto, beixe ben. Tamén baixa ben, non? Bueno, que tal o están pasando na festa logo? Ben, unha festiña, está ben. Veño a preguntarche, porque antes dixéchesme, xa che contarei despois que tal está a orella. Veño a preguntar, a ver que tal. Bueno, estou na tele, pero vou dicir igual, está caralluda. Oi, aí, así. Xa vexo que non quedou, oye, os palillos nada máis. Os palillos. Quedaba aceite porque quedamos en pan, que senón non quedaba ningún aceite. Oye, que vos pasabades por aquí na moto e dixestes vos, aquí hai comida, aquí hai orella, aquí me quedo. Cheiraba comida, había que parar, non había outra cousa. É cerveza. E nada, e para onde tirades agora logo? Eu teño que ir traballar, non queda outra. Ui, pero tedes aquí o pulpo e xa tedes o postre preparado. Sí. A ver, idesme dar a min un cacho de pulpo a ver como está? Sí. Quen me invita? Yo. A ver, veña, dame un cacho. A ver, pero tesme que dar o palillo, invítame. Ai. Invitado por estes nenos tan guapos, Está riquísimo. Se non trosquéramos as parexas ao lado. Había unha hora que estábamos batendo follón por aquí e por alá. Pasadio ben. Gracias. Estupendamente, aquí estamos estupendamente, porque además temos un día maravilloso. Contame que tal está a comida. Bien. Mira, orella, pulpo, patatas con churrasco e empanada. A ver, que tal está a orella por aquí? Pois está de putísima madre, eu. Xa vexo. Está maldito unha persona que fai todo o mundo. Eu sou unha persona normal, Claro, por suposto. Aquí parece que os políticos somos nós, señor. No, nada. Está buenísima. Eso é importante, a xente que entende na casa. Que nos estén vendo que este ano van a chegar tardas imágenes xa de Canal Pero que Ría. para o ano que veña. O ano que veñan, porque eu creo que esta festa non a poden perder. Os amigos, pasando ben, é verdad que está moi agradable, é verdad que fai moi bo tempo, esa acompaña tamén, pero hai que dicir que Sanxenxo non é solamente este, porque temos as playas ahora a bote, somos o mellor sitio de España para vir a veranear, para vir a pasar un momento agradable, como foi esta Semana Santa, e, por tanto, con este remate de orella aquí en Dorrón estamos encantadísimos. Chegou o momento do mellor postre do mundo, non? O postre do mundo, a filloa. A filloa que ven con cantas cousas lle podes botar? Pois mira, Nutella, leite condensada, dulce de leite, mel, nata, mermeladas caseiras,
de frambuesa, de mora. Que si orella, que si pulpo, que si churrasco. A min tanto a ir falar de comida, entroume moita fame. Nos imos a repoñer un pouco de forzas, imos a probar o produto e volvemos enseguida. Non se movan, nun ananquiño, estamos de volta. Colaboran Aproges, asesores de empresas laboral, fiscal, xestión contable, subvencións e correduría de seguros. Quinta Avenida, máis de 10 anos adicados á moda, ampla variedade de marcas e trato personalizado. Visita a nosa páxina web 5avshop.es. O Muiño de Auxilis, comida tradicional cun toque de modernidade, terraza para copas e ambiente tranquilo. Betty Perruquerías, profesionais con máis de 35 anos de experiencia, produtos máis eficientes e naturais para ofrecerche sempre o mellor. Amura, o teu local de moda en Raxó. Ven desfrutar da mellor compañía, a música e os combinados que a ti che gustan, todo co mellor ambiente. Atlante Constructora, todo tipo de actuacións no sector da construción, vivenda colectiva e unifamiliar, obra civil, rehabilitación e reparación. O noso obxectivo, facer da túa vivenda un fogar. Pulpería Campañó, festas e romarías para comer bo polvo e churrasco. Tamén Carpas Pontevedra con aluguer de carpas e estruturas de todo tipo. Xa estamos de volta, xa temos o bandullo cheo e, oye, isto estaba de maravilla. Voulle preguntar aquí a estes mozos, a ver, que tal está por aquí a comida? Bueno, hai que reconocer que está moi boa. Espero que fagan hai que a festas gastronómicas, pois empuxalas un pouco, como neste caso na festa de Dorrón. Proba aquí, Home, estaba tan boa que para quen lle vamos deixar a proba? Menos mal que xa veño de comer, porque como trouxes un pouco de fame, nada. Se fixera falta traíamos outra ración máis, Ou dúas. Moitas gracias, moitas gracias. Oye, entón que? Como estaba? Tamén te vexo que eres comedoriña, traíamos... Tamén, porque o palleiro non se fai sin palle. Home, logo, é tanto. Bueno, Vilanova dos Infantes. E que tal? Ben, ben, ben. Trátame ben, aquí hai bo peixe. Unha maravilla. É unha festa fabulosa. Fabulosa. Vexo que quedan os osiños nada máis, Nada máis, nada máis. Un pouquiño de forella, ves? Claro, así me gusta. Moi rico todo, moi rico. Na televisión, como o neto perdeu 5 euros, dice, se usan alguén se encontra por aí. Bueno, pues nada. Se alguén os atopa, son do abuelo. Sí. Está todo muy bien, se pasa muy bien aquí, sí. ¿De dónde ven vostedes? De Madrid. E usted que xa o probou que? Demasiado bo. Porque comín tanto que ahora estou hinchada. Bueno, pero non se preocupe porque mira, dentro dun pouquiño vai empezar o grupo Nueva Era e hai que botar unhas piezas. Ah, sí, vale. E con quen as voto? Se me desregalas aí ese novio que tes aí tan guapo. Oxe, o cámara está que vamos, está que lija a mazo oxe o noso cámara. Home, nos traemos xa... Vos traedelo postre da casa? O noso postre. Xa vexo. Oye, vou a ser osada, podo abrir a caixa ou que? Ai, que hoxe é domingo de Pascua. Claro, vai, mi madriña. Pero isto é un regalo como Dios manda, É feita pola miña muller, pola miña cuñada. Iballe tocar, pero mira, non sei eu se tocarlle, porque, oye, o churrasco, que tenme unha cara de botarme un mordisco. Que tal o estás pasando? Ben, miña, eches moi ben acompañada, a festa. É a primeira vez que ves aquí a festa do Ron? No. A segunda, non? Sí. E para o ano volverás? Sí. E tamén co canciño. Como se chama? Teddy. Nos estivemos o ano pasado arriba, no campo de fútbol, é estupenda. Estupenda. Somos os que salimos xa, eu máis o meu marido ali xa na propaganda. Home, claro. Do ano pasado. Vexo que aquí a orella triunfou, 4. Home, para iso é a festa da orella, non? Para comela. Home, natural. Que tal estaba? Moi rica. Levamos os cacharros para cando facamos a merluza
Tamén, Hacemos hai así. no que aproveitar. Hai que reciclar. Claro. Eu son máis de marisco de cortello. Enche máis ou que? Afarta máis, Sí. queda mellor o corpo. Bueno, ten que haber para todos os gustos, A senón... orella é moi mala para o colesterol. Estamos xa terminando, finalizando, Xa vexo que algunhas xa están co postre. Pois, por supuesto, pero porque non lo regalaron, truénlo. Que senón, eu estuve esperando pola rosca, pero non me acabou de vir. Nada. Eran as 2:30 e a rosca non apareceu. E non había maneira. Non hai Pero vides preparados. Ai, aquí está o truco, non? O truco... Claro, no. Aquí a xente ben preparada. Non se pode vir á festa a comer orella nada máis. Hai que comer de todo. Comemos pulpo, orella, churrasco, empanada. Oye, chegou bastante ben, bastante ben. Iba a decir que non, pero dixeron biscoito con chocolate, home. Ai, isto nunca digo que non. Agora que? Ahora a ver se empeza un pouco a música. Están aquí facendo descanso, non? Claro, sí. Repousando a comidiña. Sí, a ver se sale o café. Onde me vas co postre? O prometido deuda, dicen. A ver. Estes dous cachiños son para vos. Ai, pero así dá gusto vir ás festas, É rosca caseira, Bueno, a protagonista da rosca está moi boa, Home, claro, é que A ver. as cousas feitas na casa sempre saben mellor que Alegráchenos aquí a festa, Así me gusta. Porque a orella está moi ben, o churrasco está moi ben, pero oye, pasar O sin dulciño, postre... Home, claro, é que o dulce non pode faltar. Claro. Moitísimas gracias. A Que tal o vos. estás pasando na festa? Moi ben, moi ben. A festa da orella foi un éxito. Teño todos os tickets vendidos, nada. Non queda máis orella, pero é que agora chega o momento de poñernos a bailar. Xa fixemos unha boa comida, toca repousar e toca bailar. Una flecha en el aire, cielito lindo tiró Cupido. Yo la lancé jugando, cielito lindo perdido. ¿Y cómo dice? Ay, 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 canta y no llores, porque cantamos y alegra cielito lindo los corazones. Ay, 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 ay. A ver, que tal o estamos pasando? Genial, genial. Ahora, despois de o bandullo cheo, bailar o mellor. Hai que gastalo, non? Claro. A ver, de onde eres ti? Eu de Ribeira. Bueno, é que fai unha de Ribeira aquí en Dorrón. Eu veño lonxe, pois. Ti dixeches, pois mira, hai festa aquí de paso, a la vou. Si, era moi sonada, a orella, tal. Dicen, bueno, pois mira, vou a estala. Pois a pasalo ben. Igualmente. A ver, que? Agora é o voso turno, non? Home, Xa, destelle de comer a un montón de xente, agora toca vos a vos. algunha vez nos tocaría. A festa foi estupenda. Sí, hasta o momento estuvo moi ben. Agora hai que disfrutar da música. Para quen lle guste bailar. Mira, enche ben o bandullo que despois bailamos unha pieza. Eu son de baixo consumo. A donde quiera, a los pies su descolor. Aquí está mi gallo de oro, dispuesto a rifar en su suerte. Al bully que por valiente le quité lo fanfarrón. Moi buenas, a ver, páreme aí. Que tal están a pasar? Fiesta de Dorrón, preciosa, preciosa. Non paran de bailar, É o primeiro ano, pero isto é fenomenal. É a bailar, non? É a bailar, sin parar, a bailar sin parar. E ata aquí a festa de Dorrón, a festa da orella.
Veña, segundo ano que se celebra e fijo que nos vemos para o ano que ven. Se vos tamén credes que vayamos ás vosas festas, tedesnos que chamar ao 986 710 741 ou enviarnos un email a defestanfesta@canalriasbaixas. Xa sabedes, eu, como aínda me quedan ganas de festa, vou buscar unha víctima por aí para botarlle unha pieza, porque aínda queda moita festa por diante. Ata loguiño! A ver, quen baila comigo por aquí? Programa ofrecido por... Hombre, non era sin tempo. Pasade, pasade. Ya verán que artista do de Rías Baixas. Pillástesme de sorpresa facendo uns selfies para os meus followers. E mirados de Rías Baixas, que cociña me puxeron. Ábrete, mi amor. E mirade que baño me puxeron. Ai, Rías Baixas cambiou a vida e o grifo por unha mangueira. Trae para cá. Esta, mi amor. Esta non, a outra. Arría. Pero de verdade pensas que esas son as ferramentas para a túa bicicleta? Non, non, por aí non. Hey! Corre, machiño, corre. Ela sí que sabe onde ten que ir. A túa bicicleta sabe onde a van tratar ben. Deporte Rodas, en Vilagarcía de Arousa. A que tocas, si non sabes?